Moi bons días, comezamos con esta primeira conexión, esta previa do Campeonato Galego de Montaña, Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, en Tabodela, na subida a Tabodela, a quinta cita desta subida, xa das derradeiras, das últimas, mellor dito, desta tempada na montaña galega, onde estamos vivindo pois, este preciso momento das verificacións, o final das verificacións. Onte fixose un traballo importante nas voluntarias, moitos dos coches adiantaron a súa presenza en Tabodela, nos acompañados, Darío, vente porque comigo estamos en directo, acompañados por un home que ten seguramente moito que contar nisto da montaña e noutras moitas especialidades. Darío Calviño, moi boas. Hola, buenos días. Darío, desde Yacar estades sempre presentes, falábamos antes de entrar en directo, estades presente na montaña galega, estades presente no autocross galego, no autocross nacional, estades no rally mix, estades metidos sempre en moitas guerras. Sí, bueno, tenemos muchos frentes abiertos, muchos pilotos, diferentes monturas y bueno, hay que dar un pouco para todos, hay que repartir. A veces toca unir a montaña, rally mix, autocross, del campeonato gallego, del campeonato de España, de todo un pouco. Aquí na montaña galega, bueno, na montaña galega, nos rally mix, e eu gustaríame velo en autocross tamén, temos un home que é Pisco Ventín que imparable, é un auténtico fiera. Sí, bueno, desde que llegó, pues solo, como quien dice, solo ganó. Pero bueno, sí que la verdad ya lo incitamos el año pasado a hacer el Carcross Trophy más una carrera del Rallycross del Campeonato de España. Lo hizo bastante bien y yo creo que para el año habrá que incitarlo un poco para que haga el autocross también. A verdad que sí, hai que aproveitarlo. Cando un piloto ten aptitudes, ten capacidades, a verdad que sempre mola velo metido en guerras, en peleas. Sí, eso es lo que gusta, que sobre todo que gane la marca y que los clientes estén contentos. Aquí temos sempre a presencia de dominando, é verdad que por detrás ten a xente como Abraham, como Abraham cando estaba co Carcross, cando temos a Beni, xente así, bueno, que sempre está intentando dar guerra, ¿no? Sí, ahora ya lo empiezan a apretar un poco, pero bueno, hay que seguir peleando, como dice él, y bueno, tanto gane uno como otro, están a un ritmo muy alto y no siempre se va a ganar. Falamos moitas veces de tipos de carcross, dentro da normativa dos carcross falamos de unidades FIA, unidades non FIA. Cales son as principales diferencias? Por que a veces se di, bueno, que FIA van un pouco duros demais, son máis complicados? Cales son as características? Bueno, el chasis FIA sí que lleva bastante más tubo, igual por eso no lo quieren, porque no flexa tanto como uno pequeño, y bueno, sí que hay una pequeña diferencia de entre 12 y 15 kilos, pero bueno, yo para mi gusto va mejor el FIA y siempre me voy a quedar con el FIA. Pisco tivo ocasión de probalo, non? En Italia. No, ano pasado. en una subida en Taboada creo que fue, y quedó bastante contento, lo que pasa que, bueno, pues por peso y todo por ahí, sí que para montaña igual es mejor uno pequeño. Sí, bueno, son unidades pesadas máis para autocross. Sí, para autocross, para el Campeonato de Europa, sobre todo para pruebas de Europa y todo por ahí, entonces prefiero uno pequeño y listo. Logo, dentro dos plans de Yacar sempre están sacar esas unidades proto, nas que moitas veces temos tío o volante xunto a Raquel Rodríguez, son unidades que son especiales tamén porque os espectadores invítanos a soñar un poquinho, ¿no?, con outro automobilismo. Sí, yo creo que, bueno, critican mucho, pero al final nunca tienes la ocasión de ver un grupo B así, no es real, pero bueno, una réplica que se aproxima bastante a la realidad. Y bueno, tuvimos un pequeño golpe la última vez que corrimos y bueno, hay que tenerlo para ahora un tiempo. O sea, para ir rematando contigo, te atreves a hacer unha pequena porra da subida? Quenes van a ser os que estén a frente aos diferentes puntos de interés? Uf, eso es complicado, ¿eh? Supongo que tendré que optar por que gane Pisco y el segundo y el tercero va a estar entre Beni más Abraham. Bueno, pues nos anotámoslo e logo xa a final das carreiras falamos a ver que pasa. Pues nada, Darío Calviño, grazas por acompañarnos, grazas por estar pues aquí connosco. Noraboa por todo o traballo que facedes ao longo do ano desde Yacar. Muchas gracias a vosotros. Gracias. Venga. Bueno, pues Darío Calviño, que era un dos homes, sen dúbida que hai que ter en conta a hora de falar de automobilismo, xa non só como vos coitaches, de montaña, senón tamén de autocross, de rally mix, de moitísimas disciplinas nas que están metidos como marca. E ven por aquí camiñando, xa mirades en pantalla un home, Pablo Rey. Pablo, moi boas. Bueno, que tal? Dicía que viñas camiñando porque non ves con intención de correr. Non, hoxe vimos de paseo e a dar unha volta e a animar os compañeiros. Para nos é importante terte connosco, sobre todo despois, bueno, do accidente que viviches na cita de Vilar de Barrio, un accidente que deu moito susto, que foi, bueno, pues, impresionou moito verte. É verdad que enseguida te vimos fora do coche, enseguida podemos ver que danos físicos non tes, camiñas perfectamente, tes unha boa condición física, pero foi un susto importante. Sí, a verdade é que foi un susto grande, pero bueno,
inexperiencia con eses coches, había que ser un pouco máis cautos, pero bueno, as carreiras son así, e cando un lle gusta correr, pois intenta correr o máximo que dá, e o mellor non tocaba nese momento, pero bueno, é o que hai. Agora tirar para diante, reparar e nada, caixa máis suerte para a próxima. Aí onde quere chegar. Ahora vamos mirar para diante, vamos a reparar. Queda moita reparación, hai moito chollo, hai moito euro. Sí, bueno, a Santi Abad, que, bueno, pues, portou exquisitamente comigo, non esperaba tanta axuda por a súa parte, porque, bueno, foi demasiado, é un tipo espectacular, especial, lévanos axudado muchísimo, bueno, gracias a él creo que vamos poder estar, pois, o mellor antes do esperado, non? Se non fora a súa axuda sería imposible, porque, bueno, a caixa, romper a caixa de cambios valía unha barbaridade de diñeiro, claro, entre comprar o coche e agora isto sería imposible volver medianamente pronto, pero así creo que po ano que estaremos dando gas, espero que ben. Fíjate que dicías que gracias a Santi vou ver pronto as carreiras, eu xa pensaba, a ver se en Ponte Caldelas temos ocasión. Demasiado cedo, No, non? no. No, porque temos en mente facer máis cousas para pôr o coche un pouquiño máis eficaz e un pouquiño máis ao día, entonces claro, el tampouco ten tempo de máis, bueno, xa ben fai e, bueno, non podemos pedir máis, pero po ano seguro. Bueno, nos estaremos agardando para a próxima tempada verte con esa unidade, unha barqueta que falta nos fan, unidades pola parte de arriba na montaña galega. Sí, bueno, a verdade é que púxose todo un pouco en contra e non houve maneira de facelo moito mellor. Pero bueno, esperemos que po ano caiga unha lista boa e, bueno, que poidamos disfrutar e intentar pelexar un pouquiño máis. Aquí te miramos porque fai un ratiño estaba verificando o Fórmula, contanos un poquinho. Esta unidade tamén é unha unidade especial, verdad? Sí, bueno, a verdade é que é unha unidade o que é un Fórmula quitando, penso que o da Alexis, que é un dos fórmulas máis rápidos que hai aquí en Galicia. Bueno, neste caso traeno alquilado o Bernardo. E nada, pois agora teño un pouco así casi de comodín, para cando a xente non tal, pois oye, sempre ven, alquila ou tal, entonces nada, espero que o disfrute moito e que esta carreira é unha carreira moi bonita, non é porque xa da casa, pero a min gustame moito e nada, espero que a disfrutemos todos moito. Unha carreira rápida, unha carreira onde a principal dificultade está en saber ir a fondo moitas veces. Sí, claro, aquí é unha carreira corta, pero moi intensa. Hai que salir desde o principio a tope e bueno, non levantar demasiado porque senón caixa do pulpo. Bueno, esperemos que o faga ben. Antes falábamos con Darío Calviño, pedíamos que nos fixera unha pequena porra entre os Carcross, el deunos o resultado, non sei se te atreves a facer o mesmo entre as fórmulas e barquetas. Igual tes un poquinho máis fácil ti. Sí, bueno, penso que aquí non vai haber moita dúda, non? Jacobo aquí vai volar, porque é normal, e despois Alexis vai no facer increíblemente ben, como sempre. E nada, despois supoño que, non sei, aquí Pijo pode ser rápido, Yelko non sei como acabarían, oye, non, traballaron moi duro, fun por onde eles o lunes, a verdade é que de loucura, traballaron muchísimo, non sei, pero eu creo que os tres da cabeza que vai estar aí a cabeza e nada, os demais disfrutar e vía. Non sei que nos queda, desde a cuneta disfrutar e pasalo ben. Sí, moitas veces, a verdade, por de tamén, pois, oye, nos gusta velos e ver a pelexa que teñan e nada, pasalo ben, tranquilos e nada, estamos na casa e a disfrutalo. Pues, a disfrutar, nos ahora imos continuar un ratiño máis, grazas por acompañarnos e iso, que nos vexamos máis pronto que tarde, pero ti dentro dun coche nos desde a cuneta. Vale, moitas gracias, esperemos que así sea, vale? Gracias, Pablo. Pablo Rey, un home co que agardamos, un home que esperamos que este pronto dentro dun coche, dunha unidade, neste caso ese Fórmula, no que, bueno, pues no que vai estar Bernardo, que ven con esa unidade alugada, máis protagonistas que se van chegando xuntanos para ir falando, vamos ir pouco a pouco ir acompañándonos dos poucos protagonistas que quedan por aquí, porque xa moitos dos que viñeron verificar fixeron onte ou moi cedo, porque aquí a calor aprieta. Moi boas, Envido. Boas. Decía que aquí a calor aprieta, hai que intentar resolver estas cousas canto antes. Chegalle ben, se vai estar unha tarde de moito calor, vai ser unha tarde complicada, pero bueno, o que hai, que se adaptar. O ano pasado vivimos un poquinho máis complicada, ou se vai estar máis para correr. Eu entendo que sí, que pasa que os motores tamén non van rendir moito por tempos, e nada máis. E tratar de mellorar meu se dou. Por vivirte, e fuera, nada máis. Falábamos con Pablo, dicíamos, esta é unha carreira de correr moito, de pisarlle moito, de non levantar moito pé, hai que
ir a fondo nas retas e nas curvas ter un pouco de tacto, pero pouco máis que un tacto. Xa, pero eso hai que estar máis encima do coche, como están eles, para poder ter ese tacto no pé, todos. Hai que facer kilómetros. A ver se dou feito unha temporada inteira, a ver se cando teño o meu coche, se po ano pode facer a temporada inteira, que teño ganas de facela, a ver se son capaz de ir un poquinho máis rápido. Falas do teu coche, que lle falta? Pois é o motor, como hoxe nin pagando hai quen che faga as cousas, pois non teño motor, se non houbera estado aquí con Nos agardando, desexando verte esa comunidade coa que ti te sintas un pouco máis cómodo e intentas ser un poquinho máis agresivo, non? Cómodo síntome con isto que este é algo, é un coche superior ao meu. Isto é moi cómodo, pero bueno, non é meu. E sempre vai, e a cabeza vai colocada de outra forma, non? Claro, que arreglas por un lado, carallo por outro. Eso te sí. Ao final este deporte que ten, que hai que ir pensando no que pasa por diante dun, no que vai vir a curva que vai vir, pero hai que ter o presuposto tamén na cabeza. Claro, despois as reparacións son caras, os cartos hoxe van enseguida, e son fáciles de ganar, pero de aforralos bastante complicado. Sí, perdelos un segundo. Exacto. Bueno, pues nos desexando que cometen as carreiras. Ás 3 da tarde estaremos en acción, así que estaremos moi atentos a todo o que vayas facendo e falaremos o domingo, e agardo que así sexa, despois da última manga nese parque pechado de meta. Sabes, hai suerte, acabamos todos sin problema ningún e disfrutamos o máximo que podíamos. Pois vamos falando. Graciñas e vémonos agora. Por favor. Buscando máis protagonistas, buscando máis xente, como que vai chegar a hora. Deixamos aquí aviso de Bernardo que aviso o equipo para ir baixando que tamén acompaña e por aquí ven Abraham, que é outro dos homes que vai estar na pelesa, non tanto dos fórmulas, sino na pelesa dos carcross. Moi boas, Abraham, vamos a botarnos un poquinho para atrás porque o sol empeza a pegar e non sei se o amigo Luis nos di ata onde podemos chegar, nos é encantado estar a sombra. Bos días, benvido a Taboada, te iba a decir, fíjate, a Taboadela. Elí xa estuvemos en Taboada, ahora toca Taboadela, sí, señor. Está rematando a temporada, non quedan pouquiñas carreiras, queda nada, Ponte Caldelas. Este é Ponte Caldelas. Sí, Ponte Caldelas nós non sei se iremos, porque a idea era facer Onil ali en Valencia e Ibiza, que son as dúas que quedan do Nacional. Entonces, a ver, cando chegue Ponte Caldelas decidiremos se ir ou non, se non, pues centrarémonos nas dúas que quedan do Nacional. Tardou en chegar ese acordo ou esa posta en consenso de como debería ser a normativa dos carcross. Finalmente abriuse a posibilidade de que estiveras presente no Nacional. A verdade, con alegría ver os carcross no Nacional. E falta facía, Sí, foi moi boa noticia, pero peleamos moitísimo todo o ano, Perfecto, o ingeniero, eu, a federación, estuvemos todo o ano aí batallando para conseguilo. Ao final conseguiuse, creo que abrimos aí unha porta moi importante. Estou orgulloso do que peleei, que por lo menos valeu para algo. E espero que po ano sea unha categoría moi chula no Nacional. Eu creo que sí, creo que pouco a pouco estas cousas van evolucionando e para o ano eu creo que teremos seguramente sorpresas de participación. Que os galegos podamos ter esa voz de mando dentro do campeonato. Sí, po ano seguro que hai moitos pilotos, porque xa me chamou algún do sur tamén para preguntar por o kit dos ferros que teñen que montar e eso. Entón eu supoño que estarán interesados e que po ano se animarán máis, por lo menos ainda que sea facer a casa, como se dice. Bueno, falemos de Taboadela. Taboadela é unha carreira que coñeces, que se sabes como é verdade que a primeira vez que vas estar sobre un carcross nela, hai moita diferencia facelo nun fórmula ou un carcross. Sí, eu creo que vai haber bastante diferencia, sobre todo por a velocidade. Bueno, non é das que mellor se me dan, a pesar de que está cerca da casa e gústame, pero, bueno, o ano pasado non anduve moi fino, a ver se este ano pulo eses detalles e son capaz de correr un pouquiño máis e de pelear aí con Pisco e Beni. Prácticamente, falábamos con Darío, a previsión é esa, podio. Pisco ti e Beni, o Pisco Beni e ti, e as cousas van a estar así, pero Pisco sempre un pouco a cabeza. Ten ese pasiño por encima, non? Sí, Pisco é o home a batir por os carcross, está claro, nadie conseguiu ganarlle unha carreira, entonces hai que ir acercándose pouco a pouco hasta que se poida. Se algún día se lle pode meter a mão, meterella. Eso hai que facelo, está claro que sí. Dicíamos e o comentamos con todos que van pasando, dicías ti ahora mesmo, unha carreira esta de moita velocidade, aquí hai que apretarlle. Sí, ten aí 2, 3 retas que en realidad son 4 ou 5 curvas aí no medio, e estas da salida, o resto é ir todo o tempo a fondo, entonces, bueno, tamén importa que o motorciño este fino e corra ben, a calor tamén nos limita bastante, pero eso vai nos limitar a todos, entonces, bueno, a ver que pasa. Bueno, pues nos estaremos encantados de falar contigo o domingo, de vernos o peche das carreiras e, bueno, comprobar se as expectativas se cumpliron e, bueno, que lle podas meter carreiras a Pisco e que lle aprietes as tuercas un poquinho. Que... Bueno, si vai sendo a Beni tamén xa me vou conformando. Que outro tamén, que tamén está aí dominando, pero, bueno, que ganas de ver peleas en todos os aspectos dentro do galego temos e tamén nos carros, claro que sí. Sí, ojalá este apretadiña o podio e a victoria e sea unha carreira divertida. Bueno,
pues Abraham, grazas por acompañarnos e vémonos sanas carreiras dentro dun ratillo. Moi ben, gracias a vos. Grazas. Bueno, unha pelesa do Oscar Cross que vai ser, pois, sen dúbida, máis que interesante. E botando un ollo, mira, teño aquí a un dos que tamén está pelesando por un campeonato, porque na anterior carreira, acaba de perder o liderato da clasificación de regularidade, da clasificación provisional de regularidade. Mirábamos a Sito, que non sei se marchou xa ou anda todavía por aí. Señor Rogan Abalde, esta carreira vai ser unha das definitivas, non? Sí, as dúas que quedan van a ser importantes. Esta quizáis vai a ser a que vai marcar un pouco o como vamos a afrontar a última. Nos, a verdade é que na última, en principio, vamos a ir con bastante desvantaxe porque é bastante susta para as mecánicas. O AX, bueno, corre o que corre. Polo que teñen comentado e demais, vai susta para facer a media. Entón, bueno, nós vamos a intentar facer o mellor que podamos hoxe. Se son a flauta e conseguimos quedar por diante Sito e recortarlle algo, pois ben, temos 8 puntos de diferencia. Se conseguimos recortarllos, pois ben, e se non, pois a pelear hasta o último momento, non hai outra. Nos a disfrutar e a pelear. 8 puntos non é nada, Bueno, a diferencia entre quedar primeiro e terceiro son 10 puntos, entón, bueno, anda aí a cousa. O primeiro e o segundo son 6, se recortas aquí 6, pois en Ponte Caldelas tes que quedar diante del, pero vai estar complicado polo tema ese, do trazado é bastante máis exigente. Aquí unha carreira que para os de velocidade e de velocidade para vos é un poquinho máis, non de decir sinxela, pero un poquinho máis doada que outras que vivimos no campeonato. Sí, quizás esa todo o contrario de Ponte Caldelas, é máis de ir na media, a zona do inicio, pois igual tes que correr un pouquiño, pero despois as rectas e todo iso vas medio parado, como quen di, entón é asustarse ben as medidas e intentar ir mantendo a media e, bueno, despois mirar se topa ou non se topa o punto intermedio famoso que tanto nos descoloca moitas veces e hai veces que sabes onde está e ao mellor non sabes a distancia ou tal, ou non sabes a distancia, non sabes o tempo que tes que pasar. Bueno, son certas cousas que tes que ter en conta. Mira que creo que foi na última carreira, falábamos desto do punto medio, tiñas problemas na xornada do sábado, pero nos adestramentos do domingo clavabas unha penalización aí mínima e dicíamos, bueno, xa o ten claro, pero logo non chegou o resultado en carreira. No, porque a verdade é que non conseguíamos saber exactamente a medida na que estaba e ao non ter a medida non tes o tempo de paso. Entón, pois, seguramente foi un pouquiño máis de suerte. Despois, máis ou menos creo que conseguín saber o segundo no que tíamos que pasar, pero bueno, non se cadrou porque despisteime un pouco na última manga e entrei un pouquiño retrasado. Eu creo que entrei un peliño retrasado, pero bueno, como tampouco temos a referencia na clasificación de se entras por adiante ou por atraso, pois tes que ir xogando e arresgando. E a táctica aquí moitas veces é saber no tempo que pasache polo intermedio, se o encontras, se moitas veces non o encontras, pero saber no tempo que pasache, e en base a iso despois intentar ou ir para diante ou ir para atrás ou intentar manterte dependendo das diferencias que teñas co de diante, é un pouco de estrategia todo. Bueno, como te dís, unha estrategia que hai que ter e que hai que definir. Nos desexamos de toda a sorte do mundo para esta proba en Tabodela, que podamos eso, ao final das carreiras do domingo, falar tranquilamente e ver, a nos gustaríanos que a cousa se apretara o máximo posible dentro do campeonato para ter unha última carreira de máxima rivalidade. Pois sí, sería bonito, ainda que iso. En principio, en Ponte Caldelas iríamos a partir con desventaxe, sería bonito chegar aí os dous aí a 2 puntos ou ben apretadiños. Estaría divertido. Pois veo, noraboa por como está indo esta tempada para ti inaugural dentro da montaña, nada, que xa que pelear, que xa que pelexar hasta final de tempada. Iso que vamos a intentar. Gracias a vos por todo. Pero gracias por acompañarnos. Nos buscando un pouco a sombra en primeiro lugar, porque aquí, como dicíamos, as temperaturas van a apretar. Onte tiñamos máximas de 36 grados, hoxe falan de que un pouquiño máis leve un poquinho máis leve é o que nos van a acompañar, pero os 30 e tantos grados van a estar aquí presentes. Isto vai condicionar evidentemente, os espectadores vai haber que buscar unha sombra e, por outra parte, as mecánicas, as coitades, as mecánicas van sufrir un poquinho, van verse limitadas en canto a capacidade para poder desenvolver velocidades, desenvolver o seu traballo. E, bueno, eso vai afectar en xeral a todos en común. Eu vou botar unha olloda por aquí, porque miraba por aquí antes tiñamos algúns protagonistas máis, non sei se por aí arriba os compañeros teñen, creo que está por aí Rubén Blanco, que acaba de meter o seu coche, non está ainda traballando para baixalo e colocalo, imos agardar un pouquiño. E non sei se miramos
non sei se me poden confirmar desde cámara si Yelko, Guerrero, que andaban por aquí tamén, pero xa marcharon, xa facíase longo, tiñan que montar asistencias. Bueno, pues eu vos vou traducindo os gestos, que vou tendo. Tiñamos máis invitados, claro, pero as cousas da carreira son así. Aquí hai que estar na asistencia tamén, está noutra ubicación, e hai que montalas, hai que preparalas para logo acoller o coche. Yelko que ven a correr, Yelko que ven correr, bueno, si nada, digo que Yelko ven a máis correr con ese coche traballando hasta a última hora. Claro que sí, mira, tiña aí a Santiso que di que non, pero xa o colleremos agora. Non te preocupes que el dá volta por outro lado e xa o collemos. Vente para aquí comigo. Dúas preguntillas, falamos un pouquiño. Total, o cheo está feito. Vamos a ver se falamos co verificador, con Santiso, que danos outra perspectiva. Vente ti para aquí. Bueno, vamos a ver que nos conta, como dicía, o verificador técnico da Federación Galega de Automobilismo na montaña, unha nova proba máis. Fainos un pequeno reporte en plan Sanfermines, heridos e lesionados. No, bueno, ahora estamos a final de tempada e máis ou menos todo o mundo xa está correcto. Algúns datos que hai que verificar, pero bueno, nada en especial. Ao final trata tamén de facer didáctica, desde o comezo da tempada ir pouco a pouco ensinando a quen non sabe, axudar a que poñan as cousas como teñen que estar e así tamén ter un campeonato sano. Sí, a ver, este ano foi un pouco de adaptación porque o tema dos peces, sobre todo nos turismos, é un tema delicado que moita xente non sabe ainda como cubrilos. Se estuvo explicando, se fixeron cambios de cara á vindeira tempada, que a vindeira tempada sí que vai ser algo máis serio, máis estricto, por o ben da igualdade, máis que nada, porque a xente o quere, os pilotos queren igualdade, entonces pois hai que revisalos a fondo e, claro, xa non vai ser tan didáctico como este ano, vai ser máis serio. Falemos do PF, do Performance Factor, ese factor, ese dato, ese número que se calcula en función dunha serie de características técnicas do vehículo, pois en función da que leva montado o vehículo, da súa potencia, do ancho de vías, do tipo de llanta, hai unha serie de características, e isto arrosanos un dato e en función dese dato vanse ordenando todos os vehículos. Exactamente. É un programa da FIA que calcula en base aos datos que lle poñas de motor, ancho de vías, pesos, refuerzos de carrocería, nos dá un valor, ese valor te mete nunha categoría, desde a 1 hasta a 5C. É un sistema moi bo, porque che permite preparacións que queiras, por así decirlo, e é curioso, porque hai xente que me di, pois que este coche está na 5C, este na 5B ou tal, porque claro, depende da preparación que lle poña. Non, porque sea unha X non quere decir que estean todos na 5C. Pasa nos N5, hai N5 que están na 4 e outros están na 3, porque lle montan un turbo moito máis grande, sin brida, e nada, iso. Unha vez que o introduces no programa, el che di a clase que vas a salir. Aquí fala, que hai a picaresca de engañar o programa, pero neso vai ser no que se van tomar as medidas o ano que ven, de levalo máis estrito, de unhas verificacións máis específicas en tema de PF, e, bueno, para que haxe igualdade. Justo falabas da 5C, 5B, porque hai moita guerra aí, hai moita protesta sempre, que este coche ten que pasar para B, este está na C ou ao revés. Sempre hai dúdas, moitas dúdas, precisamente nesas dúas categorías. Sí, porque son as categorías máis concurridas e que dá máis pé a facer cambios. Por exemplo, unha clase 1, aí é o que é, o sea, non hai máis. Na clase 2 prácticamente igual, na clase 2 entran Porsches e pouco máis. Na clase 1 xa son coches con turbo, bueno, máis ben biturbos, coches moi livianos de peso, como tipo o A5 de Fombona, o DTM, e nada, pero claro, a 5C e a 5B, sí, que hai coches que están moi ao límite, solo uns separadores te poden cambiar de clase. Entón, claro, a xente moitas veces di, non, é que este leva, este non leva, pois míralo, realmente está ben no que podemos verificar, pero claro, se vas a abrir un motor igual xa te topan máis sorpresas, pero bueno, non se trata tampouco de andar de abrindo motores a xente. Nos falábamos onte, eu falaba, digo nos, asento de equipo, falábamos onte a noite con xente das carreras, falábamos desta cuestión do PF, e había que nos decía, quen está facendo un traballo brutal de aprender o máximo, de formarse o máximo é Santiso. Pode convertirse nunha das referencias na que hai que ter en conta a hora de ter unha consulta que facer, é o home neste momento que máis sabe de PF en Galicia. A ver, eu empecé este ano e cando empecé non tiña nin idea de peces, pero lle di moitísima caña, pois estudiei, estou facendo un manual
que se vai publicar na Federación para facer un PF con todos os detalles, tolerancias, as medidas moi ben explicado para que non haxa dudas. Bueno, é do que se trata, poder intentar axudar no máximo posible, unha vez que axudas que o intentan, por despois é cando hai que exprimilos, claro. Moita xente tamén lle explico como levar os PFs ao límite, porque estar dentro do reglamento, porque me digan, ainda atrás me comentaron, no, é que estás enseñando como facer as trampas. No, estou enseñando como levar o reglamento ao límite. O sea, ti tes, por exemplo, no peso. Do peso declarado non podes baixar nada, pero sí podes subir 100 kilos. Entón, ao mellor interesache xogar con esos 100 kilos para estar en outra clase. Iso non é unha trampa, é levar un reglamento o que che permite. E así moitas cousas. Como tamén se poden ter varios PFs, podes fazer un PF con llanta 16, con llanta 15, con separadores, sin eles, te podes escribir en cada prueba en distintas clases. O sea, agora nesta, o mellor nunha 4, o sea, nunha 5B, e na outra nunha 5C. Pero claro, tes que estás conforme o PF co que te estás escribindo. É o tema. Aí vai ser traballo voso verificar que se asusta o que está dicindo o papel. Claro, sí, a ver, por ahora se foron verificando partes, cada vez se miran máis, e po ano pues, se mirará ao 100% os PFs. Claro, non se dá mirado toda unha primeira proba, pero a xente ten que correr ese riesgo de que cando lle toque, pois sabe que vai haber consecuencias, está claro. Pois aí, como dicías ti, hai que exprimir o PF, e aí a mensaxe é clara para os pilotos e para os mecánicos. Claro. Si unha categoría corta os 230 puntos, non sei se así, pois hai que quedarse nos 230, non pasar a 229 e exprimir o máximo, claro. Que hai coches que están no límite. Están, ao mellor, se empezan 199, pois algún está en 199, un 198. O mellor un simple separador de 2 centímetros te cambia de clase. Se pode interesar o cambio. Ou non. O mellor te interesa sacarlle os separadores, que ao final, ou a mellor un lastre de 30 kilos te pode facer. Eso cando están moi ao límite, claro. Si por exemplo, da 200 a 299 estás en 250, non tes moito margen. Pero, claro, se estás en 298, 10 kilos a mellor che fan un cambio de unha puntuación, de un. Entonces te cambia. Bueno, nos estaremos atentos a ese manual de DPF, para eso é unha cuestión moi interesante. Foi, a verdade, que moi didáctico xa falar contigo agora, o gallá podamos ter esa igualdade que todos queremos na montaña. Sí, eu me imagino que o 99% dos pilotos queren esa igualdade. Sempre habrá alguén que non a quere, porque, bueno, a ver, eu sempre dixen que o automobilismo é un deporte de tramposos, porque o fan na Fórmula 1 e no Mundial de Rallys, o sea que non... Pero bueno, para eso estamos. Para eso están os verificadores. Para... Se toca, se non che toca, pois ter suerte. Hai xente que arriesga mismo no europeo, se lle sale ben, pois lle saleu ben. Outras, pois non lle sale ben, pero é o riesgo. Sí. É o riesgo da competición. Aquí nas verificacións pesanse os coches, verifícanse medidas, revísase o motor, revísase aspectos de seguridade, es decir, a verificación é unha verificación complexa, unha verificación profunda. Sí, bueno, agora estáse mirando máis que nada o tema de seguridade, porque o tema de seguridade do principio agora mellorouse moito, agora pasaremos ao tema máis técnico de prestacións. Tamén se están mirando pesos, xa se avisa, outro día pesouse na estrada, na 5B, creo que era, de 10 coches 7 estaban mal. O sea, xente que fai a propósito, xente que fai conscientemente, o sea, había xente que por 20 kilos estaba fora e era xente que non o fixo a propósito. Pero bueno, que tampouco cambiaban de categoría, pero hai que... Porque empezas a sumar moi pouquiños puntos en PF, ao final fan moito, e iso é o que che dá o cambio de categoría. Che digo que 20 kilos, a min se fora piloto e poñerme un pouco a dieta, igual los quito aí, Ti pasache como a min. Gustanos comer e punto. Exactamente. É o que levamos tamén. Bueno, claro que sí. Claro que sí. Bueno. Santiso, moitas grazas por acompañarnos. Boa labor que estás facendo este ano na montaña, agradecerche como aficionado. Nada, miraremos estes días, este día non, este fin de semana, nas carreiras en Ponte Caldelas, que é o que nos queda. Sí, é o que nos queda xa. Preparar para o ano que ven o mellor posible e que todo saia ben. Veña, moitas grazas. Moitas grazas. Pois sabedes, o traballo dos verificadores, o traballo das verificacións técnicas, que non é unha cousa sinxela, non é unha cousa doada de facer, e a verdade é que bueno, pois hai que ter en conta este criterio que se impón desde a FIA, que se impón desde o máis alto do campeonato, da estructura do campeonato, dos campeonatos de automobilismo, das federacións de automobilismo, onde, bueno, pois impón ese criterio dos PFs. Hai que saber traballalo, hai que saber exprimilo, como dicía Santiso, non é facer trampas, senón levar as cousas hasta o límite, que é como tiñen que estar en competición. Temos máis convidados,
vamos a recibir a máis convidados e vamos a seguir falando de máis xente. Vente comigo xa, porque acompañado vamos a facer a operación móvil que sempre funciona moi boas. Benvido a esta retransmisión dentro da Federación Galega da Canle, da Federación Galega de Automobilismo, falando de carreiras, falando do que vai pasar esta fin de semana. Contanos un poquinho que agardas desta subida da Bodela. Bueno, pois a verdad que estamos aquí para pasar o fin de semana e disfrutar ca familia e tal. Sin máis, sin ningún obxectivo, probar o coche, son máis de rallies que de subidas, a verdad. Bueno, pois probar o coche cara ao Rally Ribeira Sacra, que fixemos o Rally de Ourense, non miramos máis pa il, fixemos un par de cousiñas e comprobar que todo vaya correcto, sin moito máis objetivo. Unha fin de semana de test. Sí, algo así, la verdad que sí. Quedarnos ao lado da casa, familia, amigos, tal e cual, pois mira, botar un conto e home, acelerar o que se poida tamén, non? Contanos un pouco características do teu coche. Pois a ver, é un cochiño con cambio secuencial, andará alrededor dos 190 cabalos, máis ou menos, un R2 máis. Sin máis, suspensións 3 vías, cambio secuencial de 5 velocidades. Bueno, pois o que era un R2 antigo, dos primeiros, tipo Fiesta, tipo Fabia, os que había e tal. Despois já están os 208 un pelín máis evolucionados e agora os Rally 4, que xa cambia o tema. Bueno, son xa, evidentemente hai moita evolución no mundo do automobilismo, de todos os xeitos, dá gusto ver pasar a eses R2, vamos a chamar, non sei se de primeira xeración, pero máis antigos, bueno, que tienen tamén ese sabor de carreiras de antes, non? E a mes soan diferentes, desde a cuneta a veces tamén se bota de menos, non? Sí, eso a verdad que sí, que foi unha cousa que no Rally de Ourense a xente pois botaba en falta, non? Por o que escoitabas por aí, isto sí que sona a coche e tal, e ainda que non camiñe, da igual, pero por lo menos o subir de voltas e ese feeling que ten o coche, pois sí que a xente sí que o bota de menos, porque agora ao final pois son 80% turbo e é como escoitar subir o 306 de Senra por aí arriba. A verdade é que vamos ter que ir acostumándonos. O sea, teríamos que estar acostumados. O futuro vai ser así, vai ser principalmente silencioso. Este é un mundo que ven marcado polo que pasa no mundo comercial. No mundo comercial, o sonido máis baixo, a electrificación, todo isto é un proceso que vai aí e que nos vai coller a todos aí, sen pensalo. Sí, a verdad que sí, que é triste realmente, porque, oye, pues cambiar de aires é complicado, pero bueno, sí que a nivel mantenimientos, bueno, xa tema contaminacións e todas esas cousas, os coches modernos pois son un pouquiño é porque están facendo, vaya. Que pasa? Que sempre van quedar aí clavados os atmosféricos, grupos B, etcétera, etcétera. Bueno, nos disfrutando con unidades como a túa, desexando que comecen as carreras, non a fin de semana. A fin de semana estamos nela, pero ás 3 da tarde empezar a correr e a disfrutar. E agardamos verte o domingo, despois da última das mangas oficiais, no parque pechado final. E aí falaremos un poquinho máis de como foi de verdade o coche xa sobre asfalto. Vale, perfecto. Pois moitas gracias. Grazas a ti e grazas por acompañarnos. Como dicía, nesta retransmisión, nesta previa, dentro da canle oficial da Federación Galega de Automobilismo. Grazas a todos vos por acompañarnos, por estar connosco neste ratiño. Isto é un abrir boca, unha toma de contacto. Agardamos vos a partir das 3 da tarde, cando van comenzar as carreiras. A primeira manga de adestramentos, 3 da tarde, aí non faltedes, porque estaremos para contarvos o que pase nesa e no resto das mangas do día e da fin de semana. Grazas e ata logo.